Moitas gracias, señor presidente. Iba a fer a miña intervención dende o meu escaño, pero vou fela aquí. Parece que é bueno que a xente escuite que en Asturias non só se fala a lingua del centro, sino que tamén temos unha lengua propia que a xente diz que é galego-asturiano, outra xente diz ou decimos que é a fala. Así que vou fer a miña intervención na fala, que é la lengua de miña madre, de mío padre e de a xente que ten que ver con a miña familia. De maneira resumida, a xente da Veiga é xente asturiana que comparte vou seguir. A xente da Veiga é xente que comparte non só, claro, o problema é que hai unha persona que non está aquí e non me entendía, pero a outra persona del grupo Vox sí que pode dir a falar ou a explicar as cousas de Vox al occidente porque está entendéndome. Digo eu, non sei. Porque non está facendo... ¿Qué me está hablando a mí? No, digo, preguntaba, no estaba falando... No se interpelen entre ustedes, por favor. Pues, presidente, ¿puede decir y ejercer sus funciones, por favor? Dígame. Pues lo que dijo mi compañero antes, por favor, es que no entendemos. Señor Álvarez Rouco, yo estoy ejerciendo mis funciones perfectamente. Bueno, pues entonces... Perdone, estoy hablando yo. Quien no entendía la intervención era el señor Blanco Urízar. Yo no puedo no puedo creer o pensar que usted tampoco lo entiende. Pues no lo entendemos. Pues entonces ahora yo le pido a la señora diputada que haga su intervención de manera que la señora Álvarez Rouco comprenda la misma. Moitas gracias, señor presidente. Tal y como permite la mesa da Cámara, cuando termine a miña intervención vou fer la traducción para que la señora Rouco entenda lo que estou dicindo. Bueno, vou terminar. Un segundito. Lo tiene que hacer en el mismo tiempo. ¿No va a tener otros 4 minutos añadidos? Selo, señor presidente, está de sobra falado. Sei que teño que decilo nel tempo que tengo agora. Vou terminar. A xente da Veiga decía, é xente asturiana, que non só fala ou comparte palabras con a xente de Galiza, sino que tamén temos espacios naturales compartidos. E iso é unha cousa da naturaleza, que non se pode fer de outra maneira. E tenemos que chegar a la conclusión máis democrática posible. En este caso, a proposta que fai o Partido Popular é unha proposta sencilla, unha proposta razonable, unha proposta que non ten que fer que temos peleando con a xente de Galicia, que a xente de Galicia, a xente de Ribadeo, ten que entender que tamén estamos no mesmo entorno. Por tanto, vamos a facilitar la aprobación desta proposta. E me va a perdonar el señor presidente, pero como falei asina, desta maneira, sin leer lo que estaba escrito, non me acordo de lo que teño que fer para traducir as miñas palabras. Así que tendremos que buscar outra alternativa para poder fer que a xente que diz que está defendendo o occidente de Asturias non sei como la va a defender se non é capaz de falar la lengua da xente, dos traballadores, dos ganaderos, das ganaderas que están traballando no occidente asturiano. Francamente, hai que tener jeta e cara dura para decir que vamos defender o occidente asturiano, pero a la hora de falar e de explicar as propostas non sabemos falar a mesma lengua. Nada máis. Gracias, señor presidente.